E hoxe, luns, tuvo lugar o acto de presentación do álbum do deporte da tempada 2019-2020. Nel interviron a concelleira de Deportes, Silvia Baranda, e o presidente do Grip Fútbol Sala Carballiño, José Manuel Vázquez. Vámonos a equipa a presentar os cromos do Fútbol Sala Carballiño, Club Carballiño Fútbol Sala, e un álbum de cromos que esperamos que sea un éxito. É a primeira vez que se fai, conforme no Fútbol Sala leva varios anos facéndose, pois este ano en Fútbol Sala, aproveitando o 25 aniversario do clube, pois quixeron pois facer este álbum. E bueno, que é unha iniciativa que estamos vendo que no fútbol tamén está tendo moito éxito e bueno, nos parece algo interesante. Como era o 25 aniversario, pois entendemos que era pois unha boa fecha para facelo. A ver que resultado ten, esperemos que sea pois interesante para todos. Os puntos de venta onde van estar os cromos vai ser no pabellón, vai ser na tienda de deportes futboleros e vai ser na tienda de chuches de aí da donde as monxas. E tema de álbum, o álbum entregarase no pabellón, dado que hoxe xa é a presentación, pois esta tarde xa ali no pabellón os monitores entregarán aos nenos un álbum a cada neno e explicaránlle un pouco pois como vai ser un pouco a dinámica dos cromos. Sei que veñen sobres de 6 cromos e vai haber unhos packs que van ter, creo que son 20 euros cada pack, e ese pack vai traer xa un número importante de cromos. Aí xa te aseguras que non vas ter repetidos e que sí que pues bueno, xa vas ter parte do álbum xa coberto.